Bos días. Desde onte levo pensando en que temas tratar hoxe en este logo que foi, que facemos cada día. Lindeiros é un medio local, entendendo como local a Bisbarra de Compostela. Evidentemente aquí hai moitos concellos, pero son concellos que interactúan entre sí desde hai moitísimos anos, desde hai séculos, casi diría, e son pois casi toda a Bisbarra de Compostela e os concellos limítrofes un pouco máis alá incluso, bueno, pois son todos unha unidade. O certo é que os problemas dos que se queixa a xente mes a mes, ano a ano, non cambian, e iso en sí mismo xa nos obriga a reflexionar, porque si todos os anos co comenzo do curso, porque aínda que estamos en outubro, bueno, máis ou menos o curso, aínda andamos aí coas teimas dos primeiros tempos do curso, bueno, pois digo que si todos os anos co comenzo do curso eh, falamos dos mesmos temas, nos preocupamos por problemas que se repiten, bueno, podemos pensar dúas cousas, non? Que a bisbarra, por grande que sexa, é un pouco como unha aldea na que todos nos coñecemos e que máis ou menos pasamos o tempo protestando polo mesmo, falando ben do mesmo, cada un do que máis lle interesa, e sendo que hai décadas chamábase unha tranquila ciudad de provincias. Eso máis ou menos é a bisbarra, non? Esa a primeira reflexión que ven. Os que peinan canas como a min lembrarán unha serie de televisión daquelas en blanco e negro que se chamaba Crónicas de un pueblo. Bueno, pois máis ou menos eso pode ser a bisbarra, nos guste máis ou nos guste menos, pero é a realidade, non? A outra visión, moito máis preocupante, o segundo punto de vista que se pode ter sobre este tema, é que os que teñen que facer non fan ou non fan suficiente, non? Os responsables da xestión. Cantos anos levamos oíndo falar do mal estado de moitos centros de saúde ou moitos edificios educativos que teñen serios problemas? Cantos anos levamos falando das deficiencias do transporte de cercanías, da falta de vivenda ou dos prezos da vivenda? Se un colle estes temas, poderá ver na hemeroteca, e se non hai que ir moi lonxe, uns anos atrás, o ano pasado, o anterior, dixemos o 2020, que todos sabemos que foi un ano especial, pero en realidade, se collemos estes temas e se collemos a hemeroteca por un lado ou por outro, aparecerán nos medios. O mellor un ano fálase máis dun concello ou fálase máis dun problema nun concello, pero ao final seguen sendo os mesmos. Eso que nos dá a sensación é que os que xestionan se preocupan máis por dar a sensación de que innovan, de que fan cousas novas, que de primeiro preparar o básico, ter ben preparado o máis básico e a partir de aí crecer ou a partir de aí innovar. Saneamento e abastecemento de auga é básico, pero nin de lonxe está coberto ao 100% na bisbarra. Hai moitísimos espazos nos que nin saneamento nin abastecemento chega. E eso no ano 2025 é un tanto extraño, polo menos. Pero é dicir, eso é algo que desde que pois digamos que empezamos a ser un país un pouco máis moderno, debería de ser o básico, non? É dicir, bueno, o primeiro que vamos a facer é isto. Chego ao concello, o primeiro que vou a facer é isto. Antes incluso de construir vivenda, que a vivenda que haxa teña o que ten que ter. O suministro eléctrico, bueno, agora leva un tempo bastante tranquilo no rural porque non tivemos realmente aínda tormentas e non tivemos así grandes ventos, non? Pero que a rede eléctrica no rural necesita melloras, necesita unha infraestructura á altura dos tempos que vivimos, eso o saben todos os que viven no rural. E antes ou despois volveremos a ter noticias, volveremos a ler que algún alcalde chama aos responsables de certa compañía eléctrica porque caeu e estiveron non sei canto tempo. Ollo, este é outro deses temas básicos, a priori básico, pero que siguen aí, non? Que dicir do acceso a internet, que xa é un servizo básico. Mellor non falar. Ata que se crearon unha serie de subvencións hai uns anos para as empresas que implicaban unha data de remate, é dicir,
díxolles ás empresas, bueno, vale, vas ter axudas para implantar esta infraestructura no rural, etcétera, etcétera, pero tedes que rematar antes desta data. Bueno, aí sí que empezaron a traballar, aí empezou a chegar a rede a moitos sitios. Curioso, porque son axudas para implantar algo que lles vai a dar beneficios. Pero bueno, máis ou menos foi o que pasou. O que quero dicir é que se puidéramos ver a bisbarra desde o alto, desde un alto, non? Nos foran aparecendo en riba de cada concello, en riba de cada lugar, de cada parroquia, de cada aldea, os problemas de que se queixan os veciños, veríamos que en realidade a xente o que quere, o que segue querendo, é o básico. É que ese básico funcione ben. O demais, vale, fenomenal, pero o que queren é o básico. Escolas que non se caian a cachos, auga nas casas, cañerías para a auga sucia poder botala fora, internet, que é un servizo básico xa, como digo, transporte para non ter que usar o coche, e se teñen que usar o coche, estradas que non sexa un París-Dakar. Ou non protestamos polo que temos que protestar, ou non protestamos digamos, coa suficiente forza para que nos fagan caso, ou os que xestionan prefiren innovar antes que asegurar o básico. Algo falla se todos os anos seguimos cos mesmos problemas e seguimos dando novas dos mesmos problemas. Algo falla e todo isto, efectivamente, dá que pensar.